Abarte, que antes o dixen mal. Un trío acústico formado por tres grandes nomes da nosa música que despois de oito anos tocando xuntos presentan disco. Aquí vai unha mostra e se non queren bailar, pois agarren os pés, que se van. Tal Abarte, aquel que dilapida o seu capital, home que transporta cargas, correu o cinto, la cazán. E o grupo, como seu nome, é moitas cousas á vez. É a suma de tres instrumentos de madeira e tres músicos con longa trayectoria e moito aínda por contar. Unha das características do grupo, eu creo que pon en funcionamento todo o que levamos, por así decilo, metido nas mochilas de tantos anos de viaxes e experiencia. Non somos músicos que levamos acompañando tanto artistas do panorama das músicas tradicionais de Galicia e de outras latitudes e tamén formando parte de proxectos nosos propios moitísimos anos, non? Entón, esa confluencia é un pouco o xerme, non, de Tal Abarte. E froito dese eclecticismo e tras oito anos tocando xuntos xorde este disco Tal Abarte, que reúne 13 temas tanto tradicionais como a de composición propia que tocan todos os paus. Unha música acústica, totalmente, con un toque de banda sonora e partes de música improvisada, non? Quere ser como unha especie de viaxe, unha viaxe atemporal que parte da música tradicional galega e viaxe por distintas culturas, incluso por distintas linguaxes tamén. A veces incluso facemos achegamentos á linguaxe do tango ou á música improvisada, non? Unha viaxe que queren remarcar tamén co deseño gráfico, obra de Pablo Giraldez, o Pastor. Pretendemos suxerir esa viaxe, non, a través da fotografía, non? Na que se nos ve, pois, eso, con cantidade de maletas, de tarecos, así como se estuveramos de viaxe, non, realmente, non? En un sitio alucinante, non? A verdade é que foi feito en Porto do Son, na praia da Guieira, non, nunhas dunas. E casi incluso pode lembrar como uns creveiros, non? Recollendo crevas. Outra cousa que non é moi usual é a duración do disco, que por un pelo conseguimos, por así decirlo, meter toda a música no formato, porque os formatos agora son de 70 minutos como máximo e nos facemos un disco de 68 minutos. E como antes decíamos, todo instrumental e un disco bastante xeneroso, entonces claro, pois non é o disco ao uso comercial. Un disco autoproducido totalmente instrumental e cunha sonoridade moi especial forxada ao longo dos oito anos xuntos, sen un obxectivo predeterminado. Apetecíanos deixalo o traballo feito, deixar o documento sonoro, no sentido de que nos apetece facer máis cousas, ademais. É como todo este tempo é un ciclo que termina aquí, o primer disco de Tal Abarte, e comeza outro novo, donde xa temos máis claro cal é o sonido do grupo e cousas que descubrimos a hora de traballar con Tal Abarte, non? Que son sonoridades como a man esquerda do acordeón ou contrabaixo con arco e violín, que genera unha sonoridade de rollo camerístico donde parece que se dispara o sonido dunha forma que parecemos máis dos que somos realmente. Se descubrimos pois, tocando xuntos. Un disco para dar a coñecer a súa música o tempo que seguen nos escenarios. Unha das próximas datas será en agosto, no Feito a Man de Compostela.